Hola, bienvenidos a este webinar sobre los resultados de la primera enquisa realizada no marco del Observatorio de Talento en Compostela. Yo soy Arturo González, director de Cuadernas Consultoría, la empresa que realizó esta enquisa. Y a mi función hoy será presentaros sus principales resultados. Bien, en una sociedad tan competitiva como la actual, las habilidades y destrezas del capital humano marcan a diferencia entre as diversas empresas e organizacións, pois as persoas e o seu talento son a clave de calquera organización para acadar os seus objetivos. Se Compostela quere ser unha cidade de oportunidades e innovación que xere cada vez máis e mellor emprego, debe ser quen de atraer e xestionar o mellor capital humano. Para elo, resulta fundamental que as empresas e demais organizacións presentes no territorio estean enfocadas cara a xestión do talento. Perdón. A cidade de Santiago está a facer unha aposta firme polo talento na empresa, polo que dende o Concello se puxo en marcha o Centro de Excelencia Tecnolóxica, Emprego e Coñecemento, o CECTEC. Entre outras moitas iniciativas, este centro puxo en marcha un panel de empresas sobre a xestión e atracción do talento en Santiago de Compostela, conformado por unha mostra amplamente representativa das principais empresas con presencia neste territorio. Dada a súa condición de panel, este estudio non servirá só para ofrecer unha foto fixa, unha análise puntual do momento presente, senón que sobre este estudio está previsto realizar unha serie de enquisas de carácter anual a través das que se vai a poder monitorizar a evolución da xestión do talento nos próximos anos. Ademais, e dado que o traballo de campo se realizou nos meses inmediatamente anteriores á crise do COVID, as vindeiras olas deste estudio, as vindeiras aplicacións, permitirá medir o impacto que esta crisis está a xerar sobre a xestión do talento en Compostela. O universo de estudio, como dixemos, está conformado polas principais empresas de Compostela. Isto quere dicir que se trata daquelas que no último ano facturaron cando menos 1 millón ou máis de euros e que contan con cando menos 15 ou máis empregados. Trátase, por tanto, das principais empresas en canto tanto en canto a volumen de empregados como a volumen de facturación. É por elo que as conclusións deste estudio non son directamente extrapolables ao conxunto das empresas con presencia en Santiago. A realidade de empresas como un pequeno bar, un quiosco ou un comercio de barrio dista moito da realidade que se recolle nesta mostra. Pero sí, son un claro indicador de cal é a situación do talento en Compostela, pois estas empresas punteiras representan a vanguarda da xestión do talento en Santiago. Este é un enfoque empregado para aproximarse á análise da xestión nos principais estudios, tanto a nivel estatais como internacionais. Ben, entrando xa en materia, podemos ver como, entre os aspectos xerais da xestión do talento, o papel da xestión do talento na organización é visto como un elemento clave do éxito empresarial para o 60% das empresas enquisadas. O 35,5% cita o talento como un factor importante, pero non fundamental, e só un 3,8% considera que non é un aspecto relevante. Como acabamos de sinalar, debemos de ter en conta que o universo de estudio está formado polas principais empresas, é dicir, aquelas que en principio están orientadas en maior medida que a xestión do talento, en consecuencia non debe extrañarnos a reducida porcentaxe dos que recoñecen que a xestión do talento non é un aspecto importante. En todo caso, aínda queda moito por diante, aínda temos unha amplia marxe de mellora para incrementar esa cifra dos 60,5 que recoñecen na xestión do talento un aspecto fundamental do éxito empresarial. A confianza no talento do empregado como factor clave para o éxito da empresa presenta maiores porcentaxes de mención nas empresas de maior tamaño, tanto en facturación como en volumen de emprego, e por sectores destaca, como podemos ver na tabla de segmentacións, por sectores destaca nas empresas TIC, cun 70,7%, mentre se sitúa no 47,7% nas de comercio. A formación continua dos traballadores é o eido prioritario da xestión de recursos humanos para a maioría das empresas entrevistadas, un 57,3%. A retención do talento ocupa a segunda posición, cun 34,6%, e completa este particular podio a comunicación interna, 29,2%. A formación é área considerada como prioritaria en maior medida na práctica totalidade dos segmentos das tabas de cruce,
coa única excepción das empresas do sector TIC, onde se ve superada pola da atracción do talento. É dicir, para o TIC é máis importante a atracción de talento que a propia formación. As empresas TIC son as que en maior medida conceden un carácter prioritario a esta atracción de traballadores con talento. Son tamén, como veremos máis adiante, as que máis problemas teñen, as que maior nivel de competición teñen para poder atraer personal con talento, personal cualificado dentro deste sector. Ben, en 83, con 8% das empresas estudadas, a xestión do talento é unha tarefa transversal da organización e conta coa participación da dirección da empresa, tal e como recomendan os modelos de xestión do talento. No 13% é competencia dun departamento de recursos humanos e no 3,2% foi asignada a un órgano específico. Este modelo transversal, o recomendado, acada o 95,1% entre as empresas do sector TIC. O 53,2%, por outro lado, sostén que dedica a xestión do talento o orzamento axeitado, pero un 44,9% considera que debería asignarle máis recursos. Este último dato pode interpretarse como que boa parte dos participantes da enquisa son conscientes da importancia da xestión do talento, de investir en talento, se ben de momento non foron quen de acadar as cotas de investimento que lles gustaría, que desexaría. En canto ás estrategias para mellorar a capacidade de atracción, retención e desenvolvemento do talento, comprobamos como a formación continua do personal e as medidas de conciliación da vida familiar destácanse como as principais medidas empregadas para este fin, un 96,2% e un 89,7% respectivamente. As demais tarefas a prol da mellora da capacidade de atracción, retención e desenvolvemento do talento resistan porcentaxes claramente inferiores. Si, por exemplo, temos o 37,3% que ofrece unha mellor retribución vinculada a postos específicos ou un 24,3% unha retribución flexible vinculada aos objetivos marcados. Só o 7% das empresas non aplica ninguna destas medidas. En canto aos atributos identificados co talento, a que entenden por talento as empresas a hora de contratar os xestores de talento, pois comprobamos como 8 de cada 10 empresas identifican a actitude e a motivación como as principais indicadores de talento. Xa a moita distancia, outros atributos destacados son a capacidade de traballo, 48,1, a creatividade e a capacidade para innovar, 37,3, e a experiencia laboral, 35,1. A actitude ou motivación é o aspecto que maior porcentaxe de xestores identifican con talento en todos os segmentos. A capacidade de traballo, como podemos ver na tabla adxunta, a capacidade de traballo como expresión do talento é a máis citada nas empresas comerciais, 65,9, mentre que no caso das TIC baixa o 31,7. As do sector TIC son con claridade as máis destacadas na mención da creatividade ou capacidade de innovación, un 68,3, mentre no resto do sector non pasa do 33,3. Baixando ata o 20,5 no comercio. Non en van, a innovación é unha cualidade fundamental do sector TIC. En canto a marca de empregador, o employer branding, comprobamos como o 98,4% dos entrevistados creen que é importante ter unha boa marca como empregador para atraer o mellor talento. Ademais, o 96,7% das empresas participantes da enquisa consideran que trasladan unha boa imaxe neste sentido, unha imaxe de boa empregadora ou moi boa. Entre os factores que os enquisados consideran clave para acadar a súa boa marca, a súa boa imaxe como empregador, destaca o clima laboral, 67%, as políticas de flexibilidade e conciliación, 47,6%, a política retributiva, 42,7%, o plan de formación, 42,2%, e a carreira profesional. En termos comparados, cabe sinalar que a carreira profesional é o factor máis citado no barómetro da Organización Internacional de Directivos de Capital Humano realizado ás grandes empresas de España, mentre que as empresas da área de Compostela, este factor se sitúa en quinto lugar. Lle dá moita máis importancia a nivel estatal ás grandes empresas a carreira profesional do que lle dan ás empresas da área de Compostela. As empresas do sector TIC
presentan datos por riba da media nos cinco factores principais, mentras que as empresas do sector industrial e as do comercio presentan datos inferiores á media en catro destes factores. En función do tamaño da empresa, comprobamos como as empresas de menor volumen de facturación destacan o seu clima laboral e as súas políticas de flexibilidade e conciliación, mentras que as de maior facturación e volumen de traballadores basean a súa boa imaxe como empregadores en maior medida na oferta dun plan de formación e no desenvolvemento dunha carreira profesional. Dentro das grandes, as máis pequenas apostan por conciliación, por flexibilidade, e as máis grandes apostan por formación e desenvolvemento do plan de carreira. As accións máis habituais que as empresas estudadas realizan para mellorar a súa imaxe como empregadora son manter informados os candidatos en cada fase dos procesos selectivos de personal, 67%, accións en redes sociais, 64,9%, e as responsabilidades social corporativa, 62,2%. Ademais, posibles accións resistan porcentaxes notablemente inferiores, situándose sempre por debaixo do 32%. En xeral, por certo, ainda en relación coa anterior diapositiva, en xeral a porcentaxe de uso destas accións é sempre maior entre as empresas TIC en as de maior volumen de asalariados. Ben, entrando xa agora no reclutamento e selección de personal, comprobamos como o 76,8% das empresas estudadas dispoñen de criterios específicos para a definición e avaliación das competencias dos candidatos a reclutar. A determinación destes criterios é outra medida na que destaca o sector TIC e é máis frecuente nas empresas máis grandes en termos tanto de facturación como de número de empregados. Só, sin embargo, só un 36,2% das empresas estudiadas contan cun programa de inmersión para facilitar a integración na organización e no traballo dos candidatos seleccionados. Este é outro indicador no que destacan as empresas TIC, 56,1%, desta media de 36,2%, e as de maior facturación, 72,7% frente a este 36%, e volumen de empregado, 55,2%. Ben, en canto a con que frase están máis de acordo a hora de xuzgar hasta que punto é fácil ou non atraer personal con talento dentro do seu sector, comprobamos como o 84,3% recoñecen a dificultade no seu sector para atraer e reter a profesionais con talento. Este dato evidencia e justifica que a xestión do talento debería ser unha importante parte da estrategia, un factor decisivo da estrategia para as empresas con postergans. Esta dificultade afecta en maior medida a provisión dos postos directivos, 68,1%, e intermedios, 69,7%, que a provisión de postos base, 50,1%. Pero, en todo caso, sempre está presente esta dificultade. As empresas participantes no estudio declararon ter tido no ano 19, ao longo do ano 19, 3.900 vacantes, das cais o 84,4% corresponderon a postos bases. Esta porcentaxe se reduce ao 14% en relación cos postos intermedios e baixa ata un 1,6% no caso dos postos directivos. Obsérvase, por outro lado, unha media de candidaturas por vacante tamén moi desigual segundo o tipo de posto. Así, temos unha media de 5 candidaturas por cada vacante directivo, 62 candidaturas por cada vacante de posto intermedio e 97 candidaturas por cada vacante de posto base. As análisis segmentadas mostran que en todos os segmentos analizados, canto máis elevado é o posto a desempeñar, menor é o número de vacantes e menor é tamén o número medio de candidaturas recibidas por vacante. Entrando xa nas fontes de reclutamento, comprobamos como os contactos persoais e a promoción interna son as canles de reclutamento empregadas en maior número de empresas da área de Compostela, 89,2% e 83,8% respectivamente. Destacan tamén o número das que utilizaron canles como as candidaturas espontáneas, 78,9%, o portal web de emprego, 72,4%, centros de formación, 70,8%, redes sociais, 66,5%, e empresas de selección, 60%. En canto a frecuencia de uso,
En canto a frecuencia de uso, os contactos persoais son a canle de reclutamento máis habitual para proveer postos directivos e postos base, e ocupa a segunda posición no caso dos postos intermedios, onde a máis usada é a promoción interna, moi habitual tamén entre os postos directivos. Unha visión en conxunto nos permite comprobar como nos tres tipos de postos destacan os contactos persoais, en primeiro ou segundo lugar nos tres, pero tamén mostra como os portais web de emprego, as candidaturas espontáneas ou os EPE son notablemente máis empregados para cubrir os postos base que postos directivos, mentras o recurso a empresas de selección e a caza talentos produces en maior medida a hora de reclutar postos directivos. Ben, analizamos agora a relación entre o uso das redes sociais nos procesos de reclutamento e selección. Entre as empresas que empregan redes sociais para a procura do talento, LinkedIn é, con diferencia, a rede social máis empregada, un 93%. As demais redes presentan porcentaxes moi inferiores, como 35,1% de Facebook, ou 15,8% de Twitter, ou 14% de Instagram, ou 9,6% de YouTube. LinkedIn é a máis empregada nos tres niveis, pero úsase con maior frecuencia para reclutar postos directivos, 2,6 sobre unha escala de 0 ou 3, e intermedios, 2,19, que para vosos postos base, 1,5. Facebook é a segunda máis usada, en especial para os postos bases, 1,1. Pero tamén, aínda que con menor medida, para intermedios, 0,77 e directivo. Ben. O 72,4% das empresas que utilizan as redes sociais para reclutar non utilizan ningún servicio premium. É dicir, o 72,4% non utilizan servicios premium nestas redes. Entre as que si o fan, a máis utilizada é LinkedIn, que supón un 91% das que utilizan este tipo de servicios e un 25,2% do total das empresas. O emprego destes servicios premium é máis habitual entre as empresas TIC, 56,8% do 13% do comercio ou o 17,9% da industria. E tamén é máis habitual canto maior é o volumen de personal da empresa. Que tipo de uso fan con estas redes sociais no reclutamento? Pois os usos máis habituais no proceso de reclutamento son a publicación de ofertas, así o fai 80,5% das empresas, e a recepción de solicitudes de emprego, 66,7%. Xa por debaixo do 50%, outros usos destacados son a comunicación cos candidatos, 43,9%, ou a comprobación da veracidade dos currículos dos candidatos, 40,7%. Todos os usos analizados recollen maiores percentaxes de uso entre as empresas TIC. A metade das empresas que empregan redes sociais para o reclutamento consultan os perfis dos candidatos antes de proceder á selección. Entre as empresas TIC, esta porcentaxe acada o 75,7%. Nos perfis dos candidatos nas redes sociais, as informacións que resultan de maior interese para os contratadores, son as que describen a trayectoria profesional dos candidatos. Así o señalan o 81,3% dos enquisados que empregan redes sociales, e seguido das súas habilidades ou actitudes, un 72,4%. O tercer factor de atracción máis citado son as recomendacións de terceiros, pero fica xa a moita distancia destes dous principais, non xa o atopamos con un 31,7%. Acabamos de ver os procesos de selección e atracción de talento e agora entramos na retención do talento. Entre as prácticas máis habituais para mellorar a capacidade de retención do talento das empresas enquisadas, destacan as dirixidas a mellorar a conciliación do traballo e familia. Así, o fai o 83,8%. Práctica tamén moi común é a do empoderamento do personal, 82,2%, e os incentivos retributivos por objetivos ou proxectos, 74,6%. É menos común, a menos común é a creación de espazos máis agradables e desestructurados de traballo, que só fai o 22,7% das empresas consultadas, das empresas enquisadas. Dentro dos factores de retención, un dos factores principais é sempre a política retributiva. Dentro deste ámbito, comprobamos como os incrementos salariais e a remuneración variable son as medidas retributivas máis habitual nas empresas enquisadas.
para a retención do talento, así as aplica o 87,6% e o 70,3% respectivamente. Xa moita distancia, outras medidas relativamente habituales son o complemento ata o 100% do salario en caso de baixa médica, 43,2%, ou o pago de transporte e restauración, 42,2%. O emprego dos diversos incentivos retributivos presenta notables diferencias en función dos distintos sectores e tamaño das empresas. Entre as empresas que aplican unha retribución variable, as áreas máis habitualmente aceptadas por dita medida son marketing e comercial, 59,7%, dirección, 56,6%, e a boa distancia, pois xa temos operacións, 34,1%. Análisis comparada con outros estudios a nivel estatal e internacional pon de relevo que as empresas compostelanas aínda teñen un longo camiño a percorrer neste eido, pois o 100% das grandes empresas españolas participantes no barómetro de directivos de capital humano contaban con retribución variable nas cinco áreas señaladas. Outro dos ámbitos fundamentais para a retención de talento, como señalamos, é a conciliación da vida laboral e personal. O horario flexible e os permisos non retribuídos para temas personais son as medidas máis aplicadas a prol da conciliación da vida laboral e personal polas empresas da mostra, 67,6 e 55,7, respectivamente. Tamén destaca a aplicación da xornada intensiva adiantando a hora da saída, 49,2, e a xornada de verán, 48,1, e o teletraballo. Aquí xa baixamos a un 30,3%. As empresas do sector TIC son tamén neste ámbito as que presentan as maiores porcentaxes de uso das diferentes medidas analizadas. Nas empresas con horarios flexivos empregaban unha media do 49,16% dos seus traballadores, 77,35% no caso das TIC, vemos como se dispara tamén o uso aquí, e nas que aplicaban o teletraballo utilizaba unha media do 27,3% do personal. Estes datos son previos á pandemia, polo que é de esperar que na actualidade o teletraballo se aplique tanto a unha maior porcentaxe de empresas como a unha maior parte o porcentaxe do persoal desas empresas. Seguindo coa retención do talento, outros dos aspectos analizados foi a formación continua e o desenvolvemento da carreira profesional. O 96,2% das empresas da mostra ofrecen formación continua aos seus empregados. A modalidade máis habitual é a formación externa, 83,8%. Se ven, tamén ofrecen formación interna en aula, o 59,5%, formación in situ de colegas e managers, o 51,9%, e-learning, o 42,7%, e xa moi por debaixo, pois mentoring, só o 10,8%. A formación externa é a modalidade máis habitual en todos os segmentos e, polo xeral, con valores por riba do 80%. A decisión de que cursos realizar, de que formación realizar, corresponde únicamente ao profesional, só no 9,2% das empresas estudiadas, sendo moi superior, sendo máis habitual, a porcentaxe de empresas nas que a decisión recae conxuntamente entre o traballador e a propia organización, 48,1%. Polo que o traballador decide ou participa na decisión, ven el solo, ven en conxunto coa empresa, participa na decisión da formación a recibir, no 57,3% das empresas da mostra. Ben, nos quedaba algo por aquí para tratar. Dentro do desenvolvemento da carreira profesional, vemos como priorizar a promoción interna e a práctica de desenvolvemento da carreira profesional é habitual no 72,4% dos casos analizados. Xa máis de 20 puntos sitúase a aplicación de sistemas de promoción interna que permitan aos empregados coñecer as oportunidades das que disponen para ascenso na empresa, 50,3, e a menos extendida das prácticas deste apartado é o diseño e aplicación de plans de carreira para os empregados, pois só declaran esta medida o 27,6% das empresas da mostra. Outro dos factores clave para a retención do talento é o clima laboral. A práctica máis habitual neste sentido é o establecemento de mecanismos de participación do personal na toma de decisións. Así o fai o 82,2% das enquisas analizadas. Moito menos frecuente é a xestión autónoma de proxectos, 47%, ou a medición do nivel de satisfacción dos empregados a través de enquisas de clima laboral, 42,7%. Por outro lado,
O contacto personal directo e a celebración de reunións periódicas son os mecanismos máis habituais de comunicación interna das empresas estudiadas, 88,1 e 74,6 respectivamente. Un 30% realiza, ademais, charlas motivacionais e un 28% dispón de buzóns de queixas e suxestións. Xa para finalizar, comprobamos a autovaloración xeral que fan as empresas enquisadas da súa xestión do talento. Ben, o 77,8% das empresas estudadas autovalóranse, autopercíbense, con unha boa ou moi boa capacidade de atracción do talento. Porcentaxe que se eleva ao 89,2% ao considerar a capacidade de retención e tamén a esa mesma cifra a hora de valorar a súa capacidade de desenvolvemento do talento. Hai que apuntar, por tanto, que o 20,5% das empresas recoñecen unha mala ou moi mala capacidade de atracción. Porcentaxe que sinala unha importante área de mellora, especialmente se temos en conta que nesta enquisa participan as empresas que, en principio, deberían ter un maior grado de desenvolvemento dos procesos de xestión de talento en Compostela e a súa área metropolitana. Na atracción do talento, elementos que, pese a mostrar unha resposta positiva elevada, é dicir, sempre superior ao 50%, pero teñen aínda unha marxe significativa de mellora no terreo da capacidade de atracción, son as empresas do sector comercial, as que facturan menos de 2 millóns e as que non chegan aos 20 traballadores. É dicir, as comerciais e as máis pequenas en volumen de facturación e número de empregados. Entre os principais factores dunha boa ou moi boa capacidade de retención, destacan as propias empresas a súa política de conciliación da vida familiar e laboral, un 55,2 así o indica. Outras razóns destacadas entre as empresas que afirman contar cunha boa ou moi boa capacidade de retención son o seu plan formativo para o desenrolo da carreira profesional, 38,8. As en positivo son as que podedes ver en verde no gráfico da dereita, da vosa pantalla. ¿No? Teríamos conciliación, plan formativo e aposta pola innovación, 35,2%. E o feito de que ofrezcan verdadeiras posibilidades para o desenrolo da carreira profesional sería o outro elemento que tamén pasa do 30% a destacar como factor de atracción. ¿No? Este é un 31,5%. As porcentaxes recollidas entre as empresas TIC volven a destacar en todos os factores positivos, en todas as cualidades positivas. Como vimos ao longo do estudio, as empresas TIC son os que mostran digamos, máis avances ou un maior implementación da xestión do talento dentro das áreas, dentro da área de Compostela, onde o Concello de Compostela é a súa área de influencia. Son as empresas que maior percorrido teñen realizado a todo momento neste sentido. Ben, entre as empresas que recoñecen unha mala ou moi mala capacidade de atracción e retención, as causas máis sinaladas son a falta de profesionais con perfil recorrido para os postos a cubrir e as expectativas salariais dos posibles candidatos, 39,1 e 32,6% respectivamente. Son as que podedes ver no gráfico en vermello de abaixo. O 19,6, por outro lado, sinala as excesivas expectativas en materia de condicións de traballo e un 10,8 as excesivas expectativas en relación coa estabilidade laboral. Isto, digamos, que o que din as empresas que creen que se autoperciben a sí mismo con unha mala capacidade para atraer ese talento, sinalan estes aspectos. Ben, pouco máis que engadir, hasta aquí chega esta exposición dos principais datos recollidos neste primeiro estudio, realizado polo Observatorio Talento CETEC. Como podemos ver, en Compostela xa se deron importantes pasos na xestión do talento, pero ainda queda moito camiño por percorrer. Os estudos como estes e os que se farán nos vindeiros anos permítenos monitorizar este percorrido analizando a evolución da xestión do talento en Compostela e a súa área de influencia, testando o efecto de posibles prácticas innovadoras, novos incentivos ou outras medidas impulsadas dentro do ámbito público ou privado sobre a xestión do talento, así como identificar novas ferramentas e oportunidades. Agardo que fose do vosso interés esta exposición, quedo a vosa disposición para calquer dúbida ou aclaración
Me puedes contactar a través del correo que tienes ahí, arturo.gonzalez@cuadernas.com. Un informe sobre que está extraído esta presentación está también en la web de Talentia, vaya a ser publicado, podedelo descargar, podedelo leer, cualquier audito, cualquier duda que tengas, cualquier aclaración, me podés contactar, encantado de tener realizado, de tener esta oportunidad de explicaros, de que me escuchárades, me mirades, espero que no os aburrida mucho y que fuera de interés. Un saludo y hasta la próxima.